Praza Pública, o xornal da Galicia que ven. Un novo medio digital en galego que conta as cousas que os demais non contan. Feito por e pros lectores. Novas iniciativas que non teñen cabida noutros medios. Outro xeito de entender o xornalismo. Obxectividade, rigor, independencia, compromiso, novas fórmulas. Praza Pública. O xornalismo está cambiando.